Acompañada da voceira socialista na Corporación Municipal, Patricia Lojo, e tamén do alcalde Xosé Lois Piñeiro, a deputada autonómica do Partido Socialista, Loli Toja, mantivo no peirao comercial desta localidade un encontro con representantes dos estibadores e tamén das empresas consignatarias. Durante a xuntanza trasladoulle as iniciativas presentadas polo seu grupo a raíz de ter coñecemento da proposta de Portos de Galicia de instalar no espazo portuario unha zona destinada a almacenaxe de contedores. Unha decisión que, segundo ela, preocupa o sector e que podería conlevar á perda de moitos postos de traballo. Xa temos registrada preguntas, sobre todo porque entendemos que isto, ao final, é unha consecuencia da falla de transparencia habitual de Portos de Galicia e da Consellería do Mar, que ao final repercute unha gran preocupación por a xente, preocupacións serias, como pode ser para os postos de traballo, para a seguridade, e tamén se comentou a preocupación de cara á maniobrabilidade, porque vai haber aquí novas empresas actuando nun territorio onde se veñe traballando tradicionalmente por outras empresas. Entón, hai que prever todas esas consecuencias e hai que levar a cabo isto con maior transparencia. Dende logo, ata agora, falla a transparencia e isto deriva en preocupación por empregos, medio ambiente, seguridade dos traballadores. Nós temos medo polo tema do postos de traballo noso, que vedémoslo peligrar, pero aparte é o que falábamos antes, que pode haber unha deslocalización da industria conserveira, porque se nós non somos capaces de suministrar suficiente carga de traballo, o sea, peixe ás industrias, eles van a facer por posible para intentar leválo ou buscalo noutro sitio. Claro, se non lo quitan daqui e ayudan en Marín, van a ir para Marín. Entonces a nós o que nos van a perxudicar en todo, tanto a nós como a xente que traballa na conserva. O alcalde informou ademais de que están á espera de que Portos de Galicia informe axeitadamente do proxecto, unha vez presentado o recurso de reposición, e se aclaren, segundo el, todas as dúbidas existentes ao respecto. É certo que non presentamos alegacións, non éramos coñecedores de todo o problema que se derivaba. Unha vez que nos reunimos con traballadores de Portos, co abogado que representa as consignatarias, e fomos conscientes de todo o problema que estaba causando ou que pode causar esta nova instalación, pois evidentemente presentamos o recurso de reposición. E eu que quero facer un chamamento a toda a cidadanía de que se preocupen de verdade, non? Porque realmente o que estamos dicindo aquí non é os postos de traballo, que son importantísimos solamente os estibadores, sino que todo o concello, toda a comarca. Por lo tanto, a xente ten que empezar a preocuparse. E isto, o que decía antes, o que den unha explicación clara de como teñen pensado que funcione, ou senón que lle busquen outra ubicación, non? Que pensamos que é a idea máis oportuna.